Tras 6 anos de investigación, ábrese unha nova fase no xuízo pola morte de Diego Bello en Filipinas, no que se investigan 3 axentes de policía que están implicados. O Tribunal de Primeira Instancia Regional de Manila chama a declarar de novo os pais deste empresario coruñés. Estamos con moita forza, con moitos nervios tamén. É unha tensión e volver a recordar todo algo moi duro. Pilar e Alberto viaxarán nuns días a Manila o vindeiro 8 de xaneiro, cando se cumprirán 6 anos do asasinato do seu fillo na illa de Siargao. Deberán formalizar unha declaración xurada. 8 días despois están chamados a declarar nunha nova vista, pero só responderán ás preguntas da Fiscalía e da Defensa. A acusación non intervén neste acto procesal, un acto complicado para eles, xa que volverán ter diante os 3 policías filipinos acusados de asasinar a Diego Bello, a máis de manipular e suplantar probas. Esa situación é de impotencia, de rabia, pero a vez tens que ter a cabeza moi fría. Ahora vai a vir Bruno tamén e vamos a estar os 3 ali diante deles para que nos vexan e que, si queren, den unha explicación de o que fixeron, por que o fixeron. Unhas envixas son o que realmente pensamos un empresario, non un narcotraficante, un empresario que daba traballo a 30 familias en Filipinas. Os 3 axentes acusados entregáronse á policía en febreiro de 2023 e 8 meses despois celebrábase a primeira vista do xuízo. Neste tempo declararon testemuñas importantes que axudaron a verter luz neste caso. Por exemplo, a propietaria da casa na que vivía Diego Bello contou que a noite do 8 de xaneiro de 2020 espertou polos sons de varios disparos e polos berros de dor dunha persoa. E outra persoa que declarou, que foi moi importante tamén, é o alcalde da zona, que dixo que Diego non constaba ningún rexistro de narcotraficantes e que a él non se lle había comunicado esa operación. Pensamos que, se cumplen as leyes deles, que sexa unha cadena perpetua, que se pudran na cárcere, que é onde teñen que estar, porque o que fixeron, desde logo, non hai por onde collelo.